represión sindical, terrorismo patronal. Por de rematar as negociacións co Doer e da Alcoa, nas cales eu estuve presente como asesor da CIGA, pero representando un pouquinho a todos os compañeros dos auxiliares, vemos como na miña empresa se me cambia de posto de traballo despois de 7 anos realizando as mesmas funcións e se me manda para outras funcións nas que non estou acostumbrado a traballar, diferente posto, diferente sitio de traballo. A intención que vemos clara é a desmoralizar, desmotivar a todos os traballadores dos auxiliares da forma fácil e rápida, non? Que se pode atacar e cortar un pouquiño as alas ao representante, ao voceiro desta acordo das plataformas auxiliares, creemos que sea a visión que houve é cortar a cabeza máis visible e os demais non se atreverán nunca a levantarse. Bueno, nós o que queremos é denunciar que estamos ante un novo capítulo das atrocidades e dun plantexamento empresarial desalmado da Alcoa que aínda por riba de que nos pretende levar a miseria pechando San Cibrao e non querendo dar unha alternativa, pretende por riba bater na parte máis débil deste conflito, que son os traballadores e as traballadoras auxiliares, e pretende de alguna forma e busca exemplificar con un castigo como que están infligindo o compañeiro Quique para que a protesta e a denuncia do que está a suceder de alguna forma teña un freno. Nos, ao contrario, nos entendemos con esta acción judicial e con esta movilización, tamén o que queremos é deixar claro que non lle podemos permitir algo que, ademais, querernos roubar poder vivir e traballar dignamente no noso país, tamén nos queira roubar o dereito a poder exercer a nosa liberdade de expresión e a nosa liberdade sindical.